O meu nome é Diego Vites, son artista plástico, visual, bueno, traballo no eido sobre todo do campo contemporáneo e pois as miñas prácticas varían moito tamén depende do proxecto, non? Quizáis a pintura quizáis sexa o que sigo dicindo que é o de onde parto e o que manteño, aínda que últimamente pinto bastante pouco. Quizás nas instalacións hagan máis expandidas é onde traballo ultimamente máis cómodo tamén, porque de alguna forma permíteme xuntar moitas cousas que me interesan, non? Desde prácticas escultóricas, traballos meus, traballos con outras persoas, que é algo que me gusta tamén facer, en colaborar con outros artistas non profesionais ou con artistas mortos ou con obxecto encontrado, non? Entón, aí, esa instalación na que vou sumando capas de algún xeito me permite darme moita libertad, non? Nese aspecto. Que máis? Pois, depois tamén si, podo traballar o vídeo e traballei en algo tamén de acción, de alguna maneira, fotografía. Depende da práctica, digamos que sí que son bastante contextuales en función do proxecto, en función do traballo, pois me adapto así a un linguaxe ou non sei, un pouco así. Bueno, agora estou afincado aquí na Galiza xa desde fai uns anos, pero digamos que a miña traxectoria tamén o sea, son nacido aquí, pero depois fun estudar ás Illas Canarias, co cal esta cuestión do eixo atlántico é algo que me atravesa bastante, non? De feito, eu sempre digo que o meu traballo ten como base, bueno, Galiza, as Illas Canarias e, no meu caso, tamén Ecuador no seu día, que tamén estuve a morar ali, entón sí que facía unha triangulación entre eses tres territorios. A cuestión americana tamén é algo que me interesa bastante porque sempre atraveso o traballo, así que rasques un pouco, xa sexa polos materiales ou polos procesos culturais que se dan. Entón, bueno, a cuestión atlántica poderíamos decir que tamén é bastante fundamental. Portugal, pois por cuestións vitais nos últimos anos tamén apareceu bastante, co cal estou moi contento que siga vindo, entón xa vas creando tamén relacións de amizades con artistas dali, entón tamén te abre outras... Digamos que no eixo pois vou de Galiza a Portugal e tiro hacia o oeste, non? Máis que quizáis o outro lado peninsular, non? Como que sempre tendín hacia outro lado. Na miña práctica artística que agora predomina tamén un mirar pois como en prácticas, bueno, achegarme dende a etnografía ou achegarme dende, como dicir, bueno, elementos que me poden fascinar primeiro plásticamente, non? Sobre todo materiais e formas de facer que están en desuso e dende aí traelas de volta á práctica contemporánea, non? O sea, como que usar cuestións que poden ser rituais máis festivas, máis populares e traelas ao meu campo e facer como unha especie de reapropiación, non? Eu falaba a veces incluso así con América, bueno, hai un certo colonialismo contemporáneo que nega a súa vez o colonialismo, bueno, unhas cosas. Si, falabas de alén da técnica, quizá a técnica non é algo que me interese en sí, aínda que obviamente está presente, pero non é a cuestión do xenio ou a cuestión de... non é algo que me preocupe. Na pintura igual si máis, e quizás incluso é como que o reto máis forte é o que quizá lle teño máis da cuestión técnica si que se dá na pintura, non? Pero porque é un traballo... Tamén ao final casi é o que menos mostro, quizá igual ven por eso tamén, non? Despois, noutras instalacións e noutras cousas, tampouco sei ata que punto busco, non estou buscando aquí, mira isto que se facía antes e tal, pois eu creo que é unha cuestión casi de intereses propios que se deu naturalmente, que a min funcioname e creo que tamén a xente gosta, pero non estou pretendendo salvagardar unha cousa que xa se perdeu, nin... Resultame interesante, creo que se o traes pódese pensar de outras maneiras e, bueno, esta cousa de que saber de onde se ven non tampouco fai mal
e reler as cousas, darlle outra lectura, pois a tradición como algo que non sea estanco, sino que algo mutable, que ao longo do tempo vai cambiando. Son quizáis, que sei, pois estes traballos son secaderos de congros, non? Que xa quedan poucos. Son secaderos de congros porque era unha maneira de facer un traballo e tiña unha finalidade que era esa, a cuestión estética non entraba en absoluto, non? Hoxe en día, a primeira vez que chego a Muxía, que era onde quedaban, sí que hai unha fascinación desde alguén tamén que non o viviu aí dende sempre, non? Sí que parto normalmente unha primeira fascinación plástica incluso, pero despois empezas a buscar aí por que se facían así, que significaba, de onde ven, e pois saen historias, e eses relatos que sucedían aí e que siguen sucedendo hoxe, ou que ti construes outros novos, pois é algo que me interesa. Non tiño problema en... O sea, me refiero, eu non son etnógrafo, nin son tal, son artista plástico, teño moi claro, entón non me debo á ciencia no sentido de un método, unha fiabilidade, tal. Entón o arte te dá esa liberdade para coller tamén o que che interesa, transformalo e xogar tamén un pouco con todo eso, con esos relatos. Pois eu creo que eso que ven de alguma maneira xa bastante implícito, ese sentido de territorio. Tamén é verdad que igual é xeracional, o sea, eu acho que eu xa non son tan novo, pero quizáis os anteriores non tiñan ao mellor tan presente eso. Eu teño falado con artistas ao mellor de unha xeración anterior ou así, e sí que o foco estaba presente máis en mirar fora ou en inserirte correntes europeas, tal, e non se tiña quizás tan presente. Pode ser que por unha cuestión, na miña xeración, falo por min que é do que sei, crisis, o sea, nós son fillo xa de unha crisis económica, non hubo quizás esa esperanza de inserirte, de un triunfo global e de unha individualidade. Entón, isto é o que temos e aprendimos a vivir con isto e funciona e vainos, o sea, é o que queremos tamén de alguma maneira. Eu, no meu caso en concreto, pois traballo con moitos colectivos, pero porque tamén me dá outras cousas que unha alegría máis que nada, quizá o económico non é o maior, pero bueno, o que falábamos, a Nova Escultura Galega, que é outro colectivo co que traballo, que o formamos Jorge Varela, Misha Viesgolas, Alejandra Pombo e eu. Nos traballamos bastante en Portugal, fixemos xa un par de mostras alí, e ese ir en colectivo tamén xa te fai ir de outra maneira, alí coñeces outros colectivos, pois a Speedwing ou a xente, os artistas das Caldas da Raíña, entón se vai montando aí como unhas maneiras de facer internas tamén, que acontecería o mismo mellor se nos vamos a outro país, pero bueno, aquí estamos moi ben comprendidos de algunha maneira, non? Sentimos que o noso linguaxe non é extraño, non? E neste traballar dende o popular tamén, ou ter en conta, non dende o popular, ter en conta o popular ou ter en conta as prácticas artísticas populares, das que tamén gostamos moito, das que hai no norte de Portugal, cerámica e tal, o sea, eso é algo que compartimos todos, aínda teño aí un par delas. Bueno, non sei, dá un clima aí, non sei se axuda a nosa práctica artista ou non, a nós si, pero